Bos días a todos. Antes de nada, pedir disculpas pola miña voz, que está un pouco tocada. Imos a dar comezo ao pleno ordinario do 26 de marzo de 2026, sendo as 12:03. Vamos a pasar á parte primeira da orde do día, que é a adopción de acordos. O punto 1 é a aprobación da acta anterior. Se non hai ningún problema, pois queda aprobada. E o punto 2 é dar conta de decretos da alcaldía e asuntos varios. Dase conta. E o punto 3 é a aprobación provisional na Deputación Provincial da Coruña das funcións de comprobación do feito impoñible e práctica da liquidación definitiva do imposto sobre construcións, instalacións e obras, ICIO. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Sí, bos días, gracias, alcalde. Bueno, como todo o mundo sabe, o ICIO é un imposto indirecto, entonces digamos que cando o que grava, digamos que é o presuposto dunha obra ou dunha actuación que se queira desenvolver, entonces digamos que hasta ahora o Concello veno cobrando en modo de autoliquidación. Cando unha persona presenta unha solicitud, faise unha autoliquidación e paga o 2,8%, que é o que grava, é o gravamen que está actualmente por este imposto. Eso vai a seguir estando. Normalmente o que se suele facer é, unha vez feito esta primeira autoliquidación, é unha vez feita pois a actuación para o que se otorgou o permiso ou se comunicou previamente, que moitas veñen por comunicación previa, o que se fai unha liquidación definitiva comprobando que efectivamente o coste axustouse pois ese presuposto. Lóxicamente, isto non se viña desenvolvendo primeiro porque é unha carga de traballo bastante grande, tanto para o servicio de recaudación como para o que pode ser o urbanismo. Entonces, o que se traslada é, a través deste convenio ou acordo, é esta función de comprobación da liquidación definitiva pois aos servicios da Diputación. É dicir, sigue sendo un imposto municipal que vai seguir cobrando o Concello nesa primeira fase de autoliquidación, pero depois a definitiva, esa comprobación definitiva, sobre todo estamos falando de obras de cierta envergadura, pois quen se vai ocupar neste caso pois vai ser a propia Diputación. Como ben marca o informe de Tesorería, pois vamos a mellorar nesta eficacia recaudatoria deste imposto, optimizando tamén recursos municipais e tamén, pois evitando, pois ao mellor, xa que este servicio o pode desenvolver a Diputación, é un ente que prácticamente existe para apoiar os concellos, pois tamén nos vai a permitir non ter unha sobreestrutura aquí neste concello. Por poñer un exemplo, incluso concellos con bastante máis capacidade en canto a personal, como pode ser Ribeira, pois xa fixeron pois este proceso previo, que de feito tamén lle preguntamos a eles como lle foi. Din que é bastante útil, sobre todo porque lles permiteu nas liquidacións definitivas pois aumentar o que é a recaudación deste imposto. En principio, nesta primeira intervención, pois nada máis. Moitas gracias. Señora concelleira do PSOE. Nada, bos días, vou a votar a favor. Concelleiro Benega. Bo día, nos imos votar a favor tamén. Nós tamén anunciamos o noso voto favorable. PP. Nós non imos a intervir. Non sei se alguén quer dicir algo máis. Se non, procedemos á votación. Ben, pois vamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada por 7 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 4, que é a desestimación da impugnación do regulamento da Mesa Xeral de Negociación. Ten a palabra a señora concelleira de Persoal. Bos días a todos e a todas. Traemos ao pleno a desestimación da impugnación do regulamento da Mesa Xeral de Negociación. Tal e como recolle o informe de Secretaría que consta no expediente, houbo reunión, intercambio de propostas e mesmo se incorporaron modificacións a peticións dos sindicatos, acadándose acordo por asentimento. Ademais, o texto cumpre coa normativa vixente, especialmente co Estatuto Básico do Empregado Público,
e segue o procedemento legal establecido para a aprobación de regulamentos municipais. Entendemos que por haber discrepancias neste caso non se aprecia ningunha vulneración legal nin falta de negociación, polo que por responsabilidade institucional consideramos que procede desestimar as alegacións e aprobar definitivamente o regulamento. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de PIPS. Sí, nada, simplemente comentar que, bueno, aquí os sindicatos fixeron un pouco que fai a veces o PP co presuposto, que é presentar algo pois, para retrasar a súa aprobación, pero, bueno, eu sí que estuve nesa mesa de negociación. O máis simpático que había algún representante sindical que descoñecía as normativas que regulaban todo o que ven sendo estas mesas de negociación, incluso algunha sentencia, como lle explicou o noso secretario, que creaba xurisprudencia en certos sentidos. Entonces, bueno, non ten sentido pues, haber presentado isto, simplemente pues, é para facernos traballar un pouquiño máis e facernos perder o tempo. Así que eu vou votar a favor. Gracias, señora concelleira do PSOE. A favor tamén vou votar. Nós tamén imos votar a favor. Nos Pobra. Nos Pobra tamén vou votar a favor. PP. Non sei se hai algo máis que decir. Pois procedemos á votación. Votos a favor da desestimación da impugnación. Votos en contra. Abstencións. Pois queda aprobado por 7 votos a favor e 5 abstencións. Pasamos agora ao punto 5, aprobación e suscripción ao convenio para desenvolvemento dos procesos selectivos para diferentes categorías do corpo da Policía Local. Ten a palabra o portavoz do Goberno Municipal. Ben, pois ten un convenio que xa se firmou no seu día, que sirve pois para eso, para que sexa a Xunta de Galicia que se encargue de facer toda a tramitación do procedimento de selección do persoal para a Policía Local e que, bueno, ata agora funcionou moi ben e non vemos motivos para non renovar o convenio, porque, bueno, parte do traballo que aforra no Concello, pois fai unha selección máis xusta, seguramente, máis independente dentro do que cabe e consigamos que é moi aceitada. Vemos os policías homes e mulleres que se contrataron desta maneira, pois funcionaron perfectamente e non vemos ningún motivo para deixar de formalizar este convenio. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de PIPS. Sí, nada, simplemente anunciar pois que vou votar a favor. PSOE. A favor tamén. BNG. BNG tamén a favor. Nós tamén imos a votar a favor. Se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Vamos a pasar ao punto 6. Non sei se pode ir os 6 e os 7 xuntos, se vos parece. Porque... Si todo o mundo está de acordo, por a miña parte non hai problema. Son moi parecidos, nos debatimos tal como fixemos na informativa conjuntamente. Vale, non hai problema. Estamos todos por separado e listo. Estamos todos a favor de que vaya. Fago a salvedade o que a votación en que sea conxunta bueno facer reflectir en cada un dos puntos. Ten a palabra o señor concelleiro de Medio Ambiente. Ben, pois, como poden ver nas propostas que se traen, todo isto xurde pois dun convenio asinado entre a Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia e dúas entidades que son Ecoembes e Ecovidrio para a recollida, no seu caso de envases e no outro caso pois do vidro, non? E que pois ven a ser o marco xurídico onde os concellos tamén podemos asinar estes convenios para asegurar que Ecoembes e que Ecovidrio se van a facer cargo de residuos que se xeran no noso concello. A partir de aí, distintas modalidades que se poden facer. Por exemplo, nestes dous casos son diferentes. Aquí temos na actualidade Ecoembes, o recollida dos envases o fai unha empresa, Urbaser, unha contratación externa, e despois os entrega a Ecoembes, mentras que
Ecovidrio se encarga da recollida no noso concello. Tamén podíamos cambiar eso se cambia nos contratos, podíamos facer nosa recollida e despois entregar o Ecovidrio. Hai distintas modalidades nas que se pode facer. Unha non a podemos cambiar agora, que está baixo contrato, outra en principio vamos a seguir así, con Ecovidrio. Pero bueno, son simplemente asignar estes convenios para asegurarnos de que estas entidades van a seguir facéndose cargo dos residuos que se xeran no noso concello. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Vives. Sí, nada, anunciar o voto a favor. PSOE, Igualmente a favor. BNG, Tamén voto a favor a orde. PP. Nós tamén vamos a votar a favor. Bueno, pois vamos a proceder entón, se non hai nada máis que decir, ao voto das dúas mocións por separado. En canto ao acordo número 6, que é a aprobación e accesión ao convenio marco de colaboración ca Consellería de Medio Ambiente, residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade. E o punto 7, que é a aprobación e a accesión ao convenio marco de colaboración ca Consellería de Medio Ambiente, residuos domésticos de vidro dun só uso. Votos a favor? Pois tamén queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto número 8, que é desafectación do camiño público número de activo 429. Ten a palabra o señor concelleiro de Urbanismo. Ben, pois teremos este punto, como estamos intentando ter en todos os plenos algún camiño, intentando contestar as alegacións presentadas no seu día e, bueno, actualizar ese inventario para que funcione o mellor posible. Neste caso é un camiño sen saída, de un pequeno percorrido na zona do Conchido, que xa informamos na Comisión Informativa que non sabemos moi ben por qué, pero o Catastro 56 non recolle esa pequena zona. As últimas vivendas do Conchido, tanto a marxen esquerda como a dereita, antes de chegar a Boiro, pois non aparece. Entonces é unha información importante, non? No Catastro 56 podemos analizar se estaba, se non estaba. Neste caso non se pudo facer. Entonces o que se fixo foi analizar a documentación presentada por o veciño que presentou a alegación, na que parece recoller que o camiño non é público, no que as dúas partes que están máis abaixo e máis arriba do camiño son do mesmo propietario, forman un conxunto nunha única parcela e vamos a dar a razón. Isto xa dicen que non quita que agora non se lle comunique aos veciños afectados, que son os que teñen propiedades limítrofes co camiño, por si eles tiveran unha documentación adicional que houbera que valorar e que se fora contraria, pois aí, bueno, xa sería un tema xurídico de xuzgado, porque o Concello non tería capacidade suficiente para poder decidir. Pero en principio, polo que sabemos, non vai a pasar eso, e por eso traemos con informe feito por unha empresa especializada, con informe tamén de urbanismo, e bueno, simplemente anunciar que vamos a intentar traer algúns máis no próximo pleno, e ir pouco a pouco solucionando estes pequenos conflitos que temos. Bueno, neste caso non é moi grave porque non depende de unha finca edificable deste camiño ou tal, son todas edificables igualmente, pero bueno, sí que pode dar lugar a problemas entre veciños e veciñas que hai que intentar solucionar, que para eso está o Concello. Moitas gracias, señor concelleiro de Vips. Nada, anunciar o voto a favor, simplemente. PSOE, Igualmente a favor. BNG, Voto tamén favorable. PP. Nós tamén vamos a votar a favor. Pois se non hai máis que engadir, procedemos á votación. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 9, que é a moción do Grupo Municipal do PP relativa a fomentar o empadronamento no noso municipio e a creación dun bono municipal de nacemento ou adopción. Ten a palabra a señora portavoz do PP. Sí, bueno, nós traemos esta moción ante, bueno, o problema que existe non só a nivel local, sino tamén autonómico, nacional e mesmo do continente, respecto ao envellecemento da poboación e a perda, neste caso, de poboación no noso concello e as escasas cifras de nacementos.
como, bueno, non vou a ler toda a moción, pero como se pode obter en datos por mesmo do IGE, no 2015 a poboación da Pobra era de 9.623 habitantes, no 2025 a última cifra oficial é de 9.122 persoas. Ademais, tamén se foron reducíndose nestos anos o número de nacementos anuais. No 2024 esa cifra era de 32 nenos solo. Bueno, isto é un problema, como sabemos todos, a perda de poboación e a caída de natalidade nos afectan tanto a vitalidade e o futuro do noso concello como mesmo a día de hoxe no que atenta tamén a financiación que recibimos de outras administracións. Entón, ante isto, o que propoñemos unha serie de medidas para impulsar que a xente que moitas veces vive no noso concello pero que non está padroada aquí o faga, e tamén para animar ou para axudar igual non o fan por este motivo, pero si axudar as familias que queren ter fillos no noso concello a que isto sexa máis doado, de paso tamén incentivar un pouco o que merquen no comercio local. E por isto traemos, en primer lugar, impulsar unha campaña informativa e de sensibilización cidadá sobre a importancia do empadroamento no noso concello, animando a todos os colectivos a que se empadronen aquí, implementar incentivos vinculados ao empadroamento, tales como vantaxes ou prioridade en determinados programas municipais, axudas ou actividades, sempre que isto sexa posible. En último lugar, crear un bono municipal de nacemento ou adopción, para que as familias empadroadas no concello poidan recibir unha achega económica anual durante 2 anos de cando menos 500 euros para esos primeiros gastos que trae consigo un fillo, que sexan ademais investidos no noso concello, no noso comercio local. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Vives. Sí, bons días. Bueno, tendo en conta efectivamente que o noso concello, igual que moitos concellos, son dos que vai perdendo poboación paulatinamente. É verdad que hai fluxos de población, porque hai moita xente, por exemplo, que eu conozo certos casos da miña edad, que no seu momento se foron traballar fora, agora con parella, pois parece que volven aquí para rehabilitar unha casa ou calquer cousa destas, é dicir, quitando esos fluxos, tendo en conta que efectivamente o ideal sería ir fixando población, e hai certas cousas nesta moción, sobre todo nos acordos, que son un pouquiño complicados de... Bueno, non sei se de cumplir ou non lle vexo tal, porque, por exemplo, impulsar unha campaña informativa, bueno, eu non teria ningún problema nese aspecto, pero claro, despois animar a ciertos colectivos a empadronarse, é dicir, hai algúns que xa teñen obligación, entre comillas, de facelo. A que me refiero con isto? Por exemplo, unha persona que sea residente neste concello, se ti te vas á lei de bases de réxime local, no artigo 15, xa che obliga, se resides máis tempo aquí neste municipio que noutro, a que estés aquí empadroado. Estudiantes, se supón que se son de aquí, xa deberían estar empadronados aquí. Traballadores temporais, pois non ten moito sentido se vas a traballar únicamente 3 meses. En canto a implementar incentivos vinculados ao empadronamento, claro, se por incentivo entendemos, por exemplo, que saques unha actividade de pilates ou calquera outra actividade deportiva e teñan preferencia ou ciertas ventaxes os empadroados, non se pode, é dicir, Secretaría xa cho bota para atrás directamente porque te cargas o principio de igualdade efectiva, que non ten que ver se estás empadronado ou non. Pois, bueno, en cuanto a axuda económica, bueno, pois un bonito copia e pega do que xa aprobaron en Lousame, que está claro que aquí xa o PP da Pobra ten pouca imaginación para traer mocións propias. Entonces, por todo isto que estou comentando, pois eu vou votar en contra. Soe. Bueno, pois eu tamén vou votar en contra porque realmente non comparto para nada todo o que expón esta moción. Non comparto que teñamos que ter un bono de 500 euros para ter fillos. Creo que eso non é a solución ao problema, e para axudar ao comercio creo que hai outro tipo de campañas, non incentivar as mulleres a ter un fillo por 500 euros. Creo que non é a maneira. Non empecemos, por favor. Non empecemos, por favor, que yo no... Bueno, por favor. No, hasta ahora estuvemos ben, vamos a continuar na mesma línea. Somos bastante respetuosos co turno, e iso é o meu pensamento e o que opino. E despois de facer cousas por incentivos vinculados ao empadronamento, bueno, eu creo que tamén hai que ir por outros
outros camiños que ademais o Concello, este goberno xa o está facendo, xa apostamos por a conciliación, por reforzar servicios, por apoiar as familias, xa temos varias actividades en marcha que creo que son bastante máis importantes para asentar poboación no noso Concello. Polo tanto, como non comparto para nada esta moción, me parece un pouco sin sentido, non vou a votar a favor. Grazas. Benega. Bo día a todos e a todas. Grazas, señor alcalde. Bueno, o primeiro que queremos facer é parabenizar ao Partido Popular porque esta moción que nos traen hoxe aquí realmente é un tema verdadeiramente interesante, non? A perda de habitantes, xa o dixo a portavoz do Partido Popular, non só a nivel local, é evidente, non? Sino evidentemente a nivel nacional, a nivel do Estado e a todos os niveis. É un mal endémico xa dos últimos anos de todo o continente europeo e evidentemente isto non se soluciona con medidas única e exclusivamente natalistas. Temos unha lei da Xunta de Galiza do ano 2021 que se chama Lei de Impulso Demográfico que, por certo, apostaba firmemente por case exclusivamente políticas natalistas. Estamos no 26 e non dou ningún tipo de resultado máis alá dos inmigrantes e de retornados que puderon vir. Non dou ningún tipo de resultado á hora de incentivar os nacementos das persoas, de fillos e fillas de persoas do país, non? De todas formas, eu quero facer dous matices. En primeiro lugar, chámanos a atención que paran vostedes o tempo no 2015, non? Aí poñen a raya e dicen que a comenzos do 2015 os habitantes da Pobra eran 9.600 e hoxe son 9.100, alrededor de 9.100, non? Claro, non sei se poñen a raya no 2015 porque foi o ano que deixou de gobernar o Partido Popular e queren suxerir que a partir dese ano foi unha hecatombe neste Concello e nadie tuvo fillos, ou prácticamente nadie, ou poñen o 2015 ao chou, non? E claro, eu quero lles lembrar aquí que o Partido Popular gobernou neste Concello desde o ano 1999 hasta o 2015 e fíxese que curioso, porque os números cantan, señora portavoz, fíxese que curioso, no ano 2007, que gobernaban vostedes con maioría absoluta, verdad? Pois tiñamos aquí 17 concelleiros, que todo o mundo sabe que os concelleiros van en función da poboación que ten o Concello. No ano 2011, que foi no mandato seguinte, baixamos a 13 concelleiros. Produceuse, polo tanto, unha baixada de habitantes importante, importante. Entón, isto do 2015, insisto, non sei se é para insinuar algo. En todo caso, que todo o mundo saiba que a baixada de habitantes na Pobra do Caramiñal non se produciu nos últimos 10 anos, sino que vende moito máis atrás. E logo hai outra cuestión que estou intrigada e quería preguntarlles, non? Cando vostedes falan aquí no punto 1 de facer unha campaña informativa, que hasta poderíamos estar de acordo, unha campaña de sensibilización, penso que o Concello non tería por que ter problema en facela. Pero citan aquí animando a todos os colectivos do municipio, incluídos residentes, estudantes, traballadores e persoas inmigrantes, animándoas a empadronarse. Non quero lle facer unha pregunta. Vostedes teñen permiso do seu xefe supremo para presentar esta moción? Claro, porque non vai a ser que discutamos aquí unha moción e a votemos e logo a tiren ao lixo no Partido Popular, non? Porque todos e todas coñecemos cal é a política de inmigración do Partido Popular, verdad? Sabémoslo perfectamente. E tamén sabemos, por exemplo, que ter un fillo... Bueno, para empezar, ter fillos hoxe, porque non estamos no século XV, ter fillos hoxe é unha decisión absolutamente persoal, individual e libre. E o que nesa decisión, probablemente o que menos inflúa sea un bono de 500 euros ou de 300 ou de 3.000, dá igual, porque hai moitas outras cousas. De que nos vale o bono de 500 euros se logo non temos un pediatra para atender o neno ou a nena? Por exemplo, de que nos vale os 500 euros
anuais, en este caso, que propoñen vostedes, se non temos unha escola infantil pública neste concello e a Xunta persiste obstinadamente en non adicar recursos económicos precisamente para crear aquí unha escola infantil? Ou de que nos sirve ter un bono de 500 euros si non nos melloran as condicións laborais, si non temos uns salarios dignos e servicios de conciliación para atender aos nenos que veñan e tamén aos maiores que moitas veces temos que atender. Entón, este é un problema moi serio, alégrome que trouxeran esta moción, que require un debate bastante amplo e que, dende logo, non se soluciona. De feito, a Xunta de Galicia non lle dou ningún resultado o seu fomento de políticas natalistas. Vaya rematando, por favor. Señor alcalde. Non se soluciona con este tipo de medidas, non? Sino con crear os servizos e as condicións adecuadas precisamente para que as nais e os pais teñan servizos que atendan pois todos os problemas de conciliación que se poden ter antes de ter un fillo. E, sobre todo, as condicións laborais. E outra cuestión, as condicións do prezo da vivenda neste momento, que é un absoluto inalcanzável para miles e miles de persoas. Co cal, bueno, son medidas, son parches, realmente son parches que nós pensamos que non é a vía. A vía é crear servizos e animar efectivamente a xente a vir a vivir aos sitios onde hai servicios que, por certo, dentro desta comarca, mesmo dentro do país, a Pobra do Caramiñal, e vostedes sábenno, é un dos concellos que dispón de servizos de conciliación máis importantes. Outra cousa é, bueno, pois eso, falta de garderías, de pediatras e demais. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora concelleira. Ten a palabra nos Pobra. Ben, pois, como non podía ser de outra maneira, pois Rosana pisou parte do que te empezado a decir, porque efectivamente a mí tamén me chamou moitísimo a atención que se empezara no 2015, cando o decrecemento empezou moito antes, e analizando esa curva, bueno, sí que é certo que hubiera un repunte a principios dos anos 2000, e a curva se suavizou máis, curiosamente, xusto antes da COVID. Cando empezamos a frenar un pouco a caída poblacional, pois veio a terrible pandemia que, bueno, pois, ainda que xusto ano despois non tivemos, solamente realizamos un habitantes, todos sabíamos que era ficticio, non? Era a xente que se empadronaba aquí para intentar escapar do confinamento en zonas urbanas e todo isto, que despois o ano seguinte, pois, por desgraza, pois volveu a curva ser descendente. En todo caso, nós tampouco estamos de acordo. Si fora así de doado, de 500 euros para unha familia conseguir revertir, bueno, que non o faría, non? O farían todos os concellos e a población pois aumentaría sin demasiados problemas. Vostede se os puxo na súa exposición, que saben que o mellor non é determinante, pero bueno, que pode axudar. Nos queremos que non ten demasiado sentido facer eso, e non me vou a repetir, pero son outras políticas as que teñen que intentar cambiar esta dinámica, que é moi complicado, porque sabemos que pasa en todos os concellos galegos, salvo nas grandes cidades e os que están preto, e prácticamente Ribeira e Boiro, que é verdad que Ribeira e Boiro moi son se manteñen ou crecen, e nós estamos aí no medio, pois por desgraza non podemos aproveitarnos da dinámica económica favorable que hai na nosa comarca, porque non conseguimos ter un parque de vivenda suficientemente competitivo como teñen pois Boiro ou Ribeira. Eu non digo que se culpa ao Partido Popular, pero cando se aprobou o Plan Xeral, despois estalou a famosa burbulla inmobiliaria, non se desenvolveu ningún dos polígonos que estaban previstos nese Plan Xeral. Fai pouco anunciaba o alcalde en prensa que hai un que parece ser que por fin podrá desenvolverse e aparecerán novas vivendas no mercado, pero son moitos anos sin que se desenvolva ningún edificio plurifamiliar. E nós pensamos que o problema da vivenda sí que foi fundamental estes últimos anos para que moita xente que traballa nas empresas do noso polígono, que traballa aquí no mar, que traballa en distintos ámbitos, pois escollera como lugar de residencia os concellos limítrofes, que se aproveitaron un pouco desa dinámica, que foi, o mellor, pois froito da mala sorte, ou froito, pois, o mellor de tardar 8 anos en aprobar un plan xeral, tendo maioría absoluta e tendo capacidade plena para poder aprobalo durante tanto tempo, pero
Claro, eu quero lembrar que cando se mandan propostas á Xunta como facer edificios plurifamiliares na antigua fábrica de Escurís que estaba en terrenos portuarios, pois claro, eso sempre ralentiza a aprobación dun plan xeral que debería de ser máis áxil. Ou cando se intentaba pois urbanizar toda a zona do Maño, toda a zona da Corna, bueno, eso facía que a Xunta reclamara, e bueno, en vez de aprobar en un ano, pois 2, 3, 4, e así se ralentizou toda a aprobación do plan xeral. E como dixen, pois non, por desgraza, hoxe en día non é competitivo e temos que cambiarlo, non sabemos que temos que cambiar, pero bueno, é un traballo considerable que hai que facer para facilitar, ¿no?, que se poda volver a construir vivenda, e tamén temos que ter en conta o problema das vivendas de uso turístico de todo tipo, apartamentos turísticos ou que sexa, que ao final dificultan o acceso á vivenda da mocidade ou da mocidade e de xente non tan moza, de xente que quere volver aquí a vivir na Pobra unha vez que se xubilan, unha vez que bueno, pues deciden que esta é a zona idónea para desenvolver a súa vida, e costa traballo. Temos poucas vivendas disponibles e moitas en mal estado, que pouco a pouco algunhas se van rehabilitando, e entonces pois ese é máis o problema, que é moito máis complicado que simplemente pois poñer aquí 500 euros, que se fora a dar resultado, pois creo que ninguén se negaría en ningún sitio a facelo. Entonces nos vamos a votar en contra da moción. Moitas grazas. Pepe? Bueno, 4 intervencións seguidas de excusas para non aprobar unha moción que trae o Partido Popular e que ademais podría beneficiar a moitos veciños do noso concello. Pero xa sabemos como funciona este goberno, non? Vamos a ver, trouxemos as cifras desde 2015 por coller un período de 10 anos desde as últimas cifras oficiais, pero aquí ninguén nega que se leva perdendo poboación máis anos e que non temos ningún problema en recoñecelo, e xa dixemos que non é só un problema deste concello. O que pasa é que este é un problema que hai que abordar desde as diferentes administracións. Xa o está facendo a Xunta de Galicia, como ben dixo a concelleira do BNG, cunha lei de impulso demográfico, implantando a gratuidade das escolas infantís, poñendo en marcha escolas infantís como, por exemplo, a que financiou aquí no Polígono Industrial da Tomada. Estaría ben que o noso concello tamén puxese un pouquiño da súa parte. A Xunta de Galicia tamén ten a tarxeta Benvida para axudar as familias, e o Goberno do Estado tamén ten unha deducción do IRPF de 1.200 euros ao ano para as nais traballadoras. Entendo que Pedro Sánchez non lle está dicindo ás nais que teñan un fillo por 1.200 euros, como se fosen, non sei, como debo entender aquí a concelleira do PSOE, porque hai que ter cuidado cas cousas que se din ou que se dan a entender que din os demais, porque non é iso. Nos aquí trouxemos 3 medidas. Se vostedes consideran que a segunda, sobre todo o concelleiro de Vips, que a segunda non é aplicable, pero que o resto lle parecen ben, podemos eliminar a segunda e votamos a primeira e a terceira. E nos encantados de que as familias poidan recibir ese bono para axudarlle cos gastos que trae consigo un bebé, e tamén de paso pois incentivar un pouquiño o comercio local, que creo que estamos todos de acordo con iso. Así que nada, si lles parece ben, eliminamos o segundo punto, votamos os outros dous. Moitas gracias. Señor concelleiro de Vips. Bueno, din que rectificar é de sabios, estaban que rectifiquen un punto 2, porque lóxicamente estaban ustedes pedindo algo que o concello non pode facer. De todas formas, eu voulle ser totalmente sincero, eu podolle cumplir o capricho, non teria problema, de aprobar a moción creando o bono este de 500 euros, e podo facer como fai a Xunta de Galicia coa tarxeta Benvida, que o dota de 30 millóns de euros, e depois queda moita xente sin poder cobralo porque queda sin fondos. Entón podemos facer o mismo. Eu doto esta partida de 2.000 euros, aprobámola, ustedes quedan de puta madre, eu tamén quedo de puta madre, e cando veñan 10 familias só cobran 4, e dicimos quedamos sin fondos. Non pasa nada, podemos facer así, ou sinceramente podo ser un pouquiño máis serio e dicir que vou votar en contra polo que xa expliquei antes. Gracias. Señora concelleira do PSOE. Non é unha excusa. Eu non vou a votar por excusa. Vou a votar porque non creo na vosa moción. Non creo nas políticas que utilizades e no que nos pedides aquí. Non creo que esa sea a solución ao problema que é. Entonces creo que hai que ter un pouco máis de rigor con estes temas. Entonces non quero que digas que é unha excusa, porque non é unha excusa. Vou a votar en contra porque quero votar en contra esta moción, vale? Porque nós facemos outro tipo de políticas e xa se explicou aquí, xa se dixo
O que pasa que igual vostede non o conoce, porque aquí xa se están facendo, a Xunta de Galicia ten as competencias, o Estado ten as competencias, están facendo políticas para eso e o problema non se arranxa. Co cal, eu creo que hai que facer outras políticas cara aos servicios, que tamén o dixen na miña primeira intervención. Eu creo que hai que facer unhas políticas moi diferentes ás que estamos facendo para, ao mellor, atallar ese problema tan serio que sí que estamos tendo. Entonces, decirche que vou a votar en contra porque non creo nestas políticas, nestas medidas que queredes traer, e que eu defendo cousas moi diferentes ás que defende o Partido Popular, que son os servicios públicos aos que xa todos coñecemos. E o Concello xa pon da súa parte, que podíamos poñer un pouquiño da nosa parte, si podemos, e xa estamos poñendo, a mellor vostede non coñece todas as políticas que levamos a cabo, pero sí que hai servicios e nese camiño aí estamos. E nada máis, eso, que xa sabemos as políticas que están a levar a cabo a Xunta de Galicia e o Estado, e que así, que é un problema que temos en todo o territorio, non se solucionan, polo tanto, eu non creo que estas dúas medidas, aunque se saque o punto 2, vayan a ser a solución. E xa digo, ao comercio, pois sí, hai outro tipo tamén de campañas para axudalo, por suposto, pero non precisamente con esta medida. Moitas gracias. Benega. Gracias, señor alcalde. Señora portavoz do PP, eu creía que este era un debate máis ou menos serio, non? Pero xa me quedou claro que cando vostede aos argumentos que lle demos aquí lle chama excusas, xa interpreto que a vostede a seriedade deixou na porta antes de entrar no Concello, non? Entón, claro, é moi complicado debater así, porque se vostede lle quere cualificar de excusa cando nos decimos que non hai servizos, que non hai condicións laborais para que as persoas queiran ter fillos, porque xa lle dixen antes que ter fillos hoxe é unha decisión individual, moi persoal e absolutamente libre. Isto non é como cando, verdad, en tempos pasados as mulleres só estábamos para ter fillos. Isto non é así, xa o sabemos todas, verdad? Ben, pois evidentemente, se vostede lle chama excusa a non ter pediatras, a non ter servizos de profesorado especializado para nenos con problemas, se vostede lle chama excusa a non ter escola infantil pública, porque vostedes as que subvencionan son as privadas, e tamén haberá que deixalo claro, verdad? Se vostede lle chama excusa a non ter unhas condicións de vivenda, de oferta, de accesibilidade de vivenda para a xente nova e menos nova neste momento, pois sinceramente non é un debate serio, porque eso non é unha excusa. E vostede ve, igual que o veo xo eu, igual que o ve todo o mundo, todos os días nas noticias, na tele, no periódico ou en internet, onde queira, que o problema da vivenda é o problema máis grande que temos neste país e fora deste país. Verdad? Claro, porque cando falamos de alugueres de 700 euros ao mes, eso non é unha excusa, señora portavoz. Entón, bueno, diferencie vostede e, como decía Manquiña, el concepto es el concepto. Faga vostede favor de ser rigurosa nos termos. Eso non son excusas. E mire, nós non manifestamos ningún inconveniente co punto 2 porque xa dábamos por descontado que efectivamente isto non se pode facer. Nós donde manifestamos as nosas reticencias é no punto 3. Por qué? Primeiro, xa yo dixen antes, considerámolo unha política absolutamente natalista. Aquí porque che subvencionen con 500 euros ou cos que sexan ter un fillo, non o vas a ter polos cartos. Non o vas a ter polos cartos. Porque o problema fundamental non está cando nace o neno ou a nena. O problema fundamental é ao longo de toda unha vida de un neno ou de unha nena, que require efectivamente moitos gastos e moita atención. E esa atención que lle queres prestar a un fillo ou unha filla, verdad, para non telo ali sentado nun cesto na leira como o tiñan hai 60 anos, esa atención, para dala, hai que ter servicios. E iso é o que non temos. E por que non o temos? Pois porque temos un goberno da Xunta de Galicia que se dedica, entre outras moitas cousas, a ter unha estrategia que é pura propaganda, que lle chaman estrategia retorna, na que nos últimos anos non conseguiu apenas traer 50.000 retornados a Galiza. Cando pola contra
temos máis de 500.000 personas, nada máis e nada menos que o 17% do total do censo galego, temos máis de 500.000 personas galegas fora de Galiza. Por qué? Por que creen vostedes que emigran os xóvenes hoxe en día? Os xóvenes formados, máis formados que nunca, a maioría con carreiras universitarias. Pois porque aquí non teñen condicións laborais para estar, e moitos menos para ter fillos. Entón, señora portavoz, non son excusas. Estos son argumentos, e excusas é vir aquí con unha moción que pretende reducir a problemática gravísima que temos, efectivamente, de falta de nacementos en este país, pretende vostede reducila a unha cuestión de incentivar con 500 ou cos que sean de euros. Non se trata de eso, señora portavoz. Moitas grazas. Nos Pobra. Ben, pois sí, podíamos ter un debate sosegado, pero utilizar esa palabra que sabe que nos iba a resultar molesta, a de excusas, pois mire, serán excusas ou serán argumentos máis ou menos válidos, pero eu recordo de estar na oposición e presentar mocións e nin recibir nin excusas nin argumentos. É simplemente fuxir do debate, utilizar aquela de maneira subreticia o turno de explicación de voto, de maneira para o que non está pensado, non debatir e despois soltarnos a opinión final para que non podamos nin contestar. Eso sí que é molesto, vale? Porque eu entendo que é frustrante estar aí, presentar mocións que vostedes consideran que poden valer para algo e votar en contra, pero que nós temos o noso dereito a estar en desacordo con esta proposta. E se pensáramos que fora a funcionar, pode ter a seguridade de que nos Pobra iba a votar a favor desta moción. Pero pensamos que non. E acabo de explicar a concelleira, pensamos que dotando de 500 euros aos fillos e fillas que nazcan aquí, as familias, que non vai a funcionar, que non vai a facer que se invirta a curva e empece a medrar. Temos dereito a pensar así, non? E temos un argumento a favor de votar en contra. E eu digo con toda a sinceridade e a tranquilidade do mundo. Hai moito traballo por facer, eso dicen antes, e o mellor, pois sí, se nos había que tirar das orellas por non terlo feito antes e non empezar a cambiar o plan xeral, a intentar cambiar os polígonos de actuación urbanística para que sexan viables, porque as empresas promotoras de costa moito traballo desenvolvelos porque teñen unhas cargas exageradas. Eu non sei se vostede controla o urbanismo, pero é un problema que temos no noso concello, e así non lo fan ver, vale? Todos os promotores que intentaron desenvolver algún viron que non era posible. Pois non sei se é un problema que sí que queremos que hai que enfocar, outros, como se ha mencionado aquí, de conciliación, de axudas de emerxencia para a xente, bueno, moitas outras cousas que se fan e se están facendo e máis que se poden facer. Pero esta, concretamente, consideramos que non é válida. Porque se vostede utiliza a palabra excusa, eu tamén podo utilizar a palabra demagoxia. E a mellor isto, vostedes o que queren ir por aí dicindo, mira, que non vos queren dar 500 euros aos que acabas de ter un fillo. Bueno, pois non queremos darlle 500 euros aos que acaban de ter un fillo, queremos darlle servicios de conciliación, queremos darlle uns servicios sociais acaídos para responder a calquera problemática, queremos ser quen de conseguir todo o que decía a concelleira do BNG no noso centro de saúde, nas nosas escolas e moitas outras cousas. Pero non consideremos que isto sexa aprobable aquí nun pleno e por eso non apoiamos. Non buscamos ninguna excusa para non aprobar. Se o consideramos acaído e que funcionara, insisto, pois votaríamos a favor. Moitas grazas. Remata o turno de intervencións a concelleira do PP. A mí dame igual que utilicen a palabra demagoxia, porque neste lado estamos acostumados a escoitar palabras moito menos bonitas que excusa e non nos escandalizamos tanto. Vamos a ver. Teremos unha serie de medidas que poden axudar ao noso concello, evidentemente na medida, no marxe de maniobra que ten o noso concello. Evidentemente con isto non pretendemos solucionar a crise demográfica europea. Vamos, esa non é a intención, creo que quedou claro desde o principio. O BNG ven co argumentario do Parlamento de Galicia, e como sempre, todos os levantes, Concelleira, por favor. Se todos os camiños levan a Roma, todos os debates neste pleno levan a Xunta de Galicia. Está no seu turno o PP. Todos os debates neste pleno, da igual, o asunto van a derivar na culpa da Xunta de Galicia. Aquí da igual quen este gobernando no goberno central desde hai anos, da igual que vostedes leven aquí tamén moitos anos gobernando, porque sempre vai ser todo culpa da Xunta. A min gustaríame que algún día, xa que están os 4 tan de acordo, tomasen algunha decisión conxunta para adoptar medidas a favor do noso concello, asumisen algunha responsabilidade, porque aquí dice que hai moitas axudas e moitas medidas en favor das familias e da conciliación, pero non sei, ningún dos 4 numerou ninguna. Entón, igual, ou non existen ou non sei por que as teñen tan agochadas. Pero nada,
Imagino que van a votar en contra unha vez máis, agardo que algún día traigan algunha medida a este pleno a favor das familias e do aumento da poboación, e nada, aquí rematan. Gracias. Bueno, pois, de todas formas, eu, ainda que non podo falar moito, sí que creo que este tema é un tema delicado, pero desde logo eu creo que estas medidas que trae o PP non me parecen que realmente vayan a resolver un problema que ten un fondo moi profundo e que afecta, como decíamos antes, a toda unha sociedade. Probablemente teña que ver moito a sociedade de bienestar, non, con todo isto. De feito, é un problema sobre todo do mundo occidental. Eu penso que sí sería interesante traer, por exemplo, medidas que eu, desde logo, na miña opinión, si estaría a favor de apoiar, e estou seguro que os meus compañeiros tamén o farían, por exemplo, que podían ser, pois, favorecer políticas de inmigración, medidas a favor dos emigrantes, que é un colectivo que ademais o pasa moi mal, e estou seguro que esa xente sí iba a vir para aquí. Estas medidas non van a facer que unha familia decida ter un fillo máis, porque estou segurísimo, o sabedes perfectamente todos, pero os inmigrantes sí, é seguro que virían aquí, si se fan unhas medidas para apoiarlos e tal. Son complicadas, evidentemente, sobre todo para un concello, pero na medida en que pudéramos, pois seguro que nos estaríamos dispostos a apoiar medidas dese tipo. E, por suposto, tamén está o tema da vivenda, non? Algo moi complicado, sobre todo cando estamos pois consternidos por un pexón complicado que está aprobado, que había que, desde logo, revisar, intentar facer un novo, pero sabemos todo o complicado que pode ser eso, pero sin dúbida é algo, unha cuestión pendiente, e creo que é por aí por donde podemos abordar este problema. Bueno, pois, se vos parece, vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción, votos en contra. Pois queda rechazada a moción por 7 votos en contra e 6 a favor. Vamos a pasar agora ao último punto da orde do día da parte primeira, que é a moción do Grupo Municipal do PP relativa á intervención urxente na unitaria Escola Infantil da Granxa. Ten a palabra o señor concelleiro, portavoz do PP, ou non sei que, a concelleira. Bo día, pois sí, hoxe traemos a moción relativa á intervención urxente e necesaria na unitaria da Granxa. Este problema xurde por primeira vez o ano pasado, pero agudizouse tras as choivas e temporais deste inverno. Unha das aulas da unitaria presenta filtracións de auga. A auga, cando chove, discorre por teitos e paredes, nalgúns puntos moi preto de enchufes, regretas e aparellos electrónicos, o que supón un risco para a seguridade dos usuarios. Como consecuencia, as filtracións provocaron humidades, desconchamento de pintura e deterioro do inmoble, xerando unhas condicións de salubridade insuficientes para un espazo educativo. E por todo isto solicitamos ao Pleno levar a cabo unha inspección técnica do edificio, especialmente a cuberta, e asegurar que os canalóns non estean obstruídos por suciedade, así como a instalación eléctrica. De ser o caso, executar as obras necesarias para eliminar as filtracións de auga, reparando a cuberta e calquera elemento construtivo que estea provocando a entrada de auga no interior do inmoble. Levar a cabo actuacións necesarias para eliminar humidades, reparar os danos interiores e restaurar as zonas afectadas polo deterioro da pintura. Revisar a instalación eléctrica garantindo que non exista ningún risco derivado da presenza de humidades ou filtracións, e informar aos usuarios sobre as actuacións previstas e o calendario de execución das obras. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Ben, bons días de novo. Bueno, moi breve. Lóxicamente, eu non nego que poda haber algunha
pode ter algún desperfecto edificio ou algunha cousa puntual polos temporais que hubo, pero bueno, a min costame que desde a Consellería de Educación o que é a parte eléctrica e todo o que son as revisións que se fan nas unitarias fanse ao longo do verán. De feito, incluso, moitas veces se dota de máis presuposto a través do remanente que ustedes votan en contra, que veñen aquí preocupados por o mantemento das instalacións, pero depois votan en contra de dotar a partida necesaria para mantelas, que é bastante simpático. Pero bueno, a mí me consta que moitas das actuacións que usted pide aquí xa están revisadas, por decir de alguma maneira, entonces, bueno, xa lle contestará a miña compañera, pero eu vou votar en contra. Gracias. Zoe. Ben, pois un pouco na mesma línea, non? Vamos a esperar, que creo que a Conselleira de Educación tamén o vai a explicar, pero bueno, creo que moitas das cousas sí que xa se están facendo e nada, que eu tamén vou a votar en contra. Gracias. Señora Conselleira de Educación. Bueno, bo día. Eu vou argumentar e penso que antes de argumentar, como eu sempre creo que a linguaxe é importante e tamén situarse, pois me vou a situar, non? Me parece un pouco triste que a portavoz do Partido Popular na anterior moción diga que este goberno, que esperaba que este goberno algún día se puxera de acordo pois para facer pois investimentos, servicios, propostas. Permanentemente nos poñemos de acordo. Vostedes sí que deben de ter mala memoria. E despois outra cuestión. Agora xa como BNG, o BNG somos un BNG a nivel local e a nivel nacional e temos, como non podía ser de outra maneira, un único argumentario, posicionamento e acción política, cousa que o Partido Popular non a ten. E mire, o Concello non é unha illa illada. O Concello depende de outras administracións, como é neste caso da Consellería de Educación. E unha vez que me situei, agora vou argumentar sobre a moción que nos trae este pleno. Primeiro, quero decir que nos parece unha moción bastante incoherente. Nos parece unha forma de facer política incoherente. E por unha cuestión fundamental. Vostedes falan aquí de que a unitaria, na exposición de motivos, que a unitaria da Granxa presenta unha situación de deterioro que afecta pois o edificio destinado ao ensino. Isto sí que é incoherente, porque de todas as veces, e me vou a cinguir a partir do 2023, de todas as veces que trouxemos investimentos extraordinarios, partidas extraordinarias, non o mantemento xeral que facemos todos os anos e figura no orzamento, que o facemos a través do remanente, vostedes votaron en contra. E non me vou, xa por non prolongarme no tempo, a decir todos os investimentos extraordinarios que solo nesta unitaria chegan aos 40.000 euros que se fixeron a partir do ano 23. E nos parece tamén incoherente, porque falan do estado xeral da escola e, en cambio, tanto nos acordos e da problemática que entendemos que se refire esta moción, é sobre unha humidades que hai pois nun dos espacios que neste momento non é aula, porque aula sería outro espacio, sino que é un espacio que se adica aos nenos a xogar cando non está bo tempo e tamén é un espacio que neste momento adica unha asociación pois a realizar de maneira moi acertada o que son súas actividades. Entón me vou a cinguir xa a ese problema. Non estou de acordo con vostede, María, non é un problema de agora. O problema de humidades dese espacio non é un problema que xurde neste inverno. Neste inverno se acentúa. E máis, vou explicar. Non, dizer que este inverno que el problema xurde o ano pasado. Non, o problema non é do ano pasado. E ora yo vou explicar. Durante todos os veráns, vale, porque nós estamos permanentemente en contacto con toda a comunidade educativa, nos veráns e cando o profesorado, igual que AMPAS e demais, nos trasladan as obras que temos que realizar nos diferentes centros. Vale, nos que nós temos competencia, porque no resto ten a Consellería. Na Granxa nos chamou moitísima atención que o verán pasado era poñer un pecho. O que tiñamos que facer era poñer un pecho que caera nunha cancela. E nós tamén falamos de pintar, porque se pintou ese espacio, sendo coñecedores que unha das paredes sempre demostrou que aí había temas de humidade. Unha parede que, por certo, nós ahora estamos facendo un espacio anexo a esa escola para disfrute de toda a veciñanza da parroquia de Santa Cruz e que vai a solucionar en maior medida pois o que hai nesa parede. Aínda así, nós saneamos todo o que é ese espacio, que si é certo que debido ás chuvias
as chuvias e o tempo que hubo este inverno, pois non só afectou a esa parede, senón que afectou as outras. E non podemos votar a favor. E non podemos votar a favor polos acordos que vostedes traen aquí. Porque eu non sei que inspección ou para facer este tipo de acordos vostedes en que se basearon. Sin unha observación, que pode ser, porque eu, se vou e visito as escolas moi a miúdo, podo observar que hai humedades e pensar que desto. Pois se se basaron estes acordos nunha observación de calquera, vostede mesma, que sabe que utiliza todos os días ese espacio, ou se hai algún tipo de valoración técnica. Nos, dende o verán pasado, cando só nos pediron un pecho, xa nos empezamos a mirar o tema da fachada. Fachada que, por certo, foi pintada polo goberno de Nos Pobra, pola antigua concelleira, non hai nin 10 anos, non? Bueno, pois nos puxemos a mirar o tema da fachada, porque nos parecía que eso podía afectar concretamente a ese espacio. Bueno, pois aquí vostedes nos falan de que revisemos a cuberta, xa vos digo que falan de cubertas, falan de instalación eléctrica, e eu lle podo falar do que fixemos o Concello, porque xa lle digo, desde o verán pasado estamos mirando o tema da fachada. Por favor, señora concelleira, vai a rematar. Bueno, solo decir dúas cousas. Fala de que revisemos os canalóns. Nese espacio non hai canalóns. Non hai canalóns. Eu fui a primeira sorpresa, polo tanto que vamos revisar se non os hai, os teremos que poñer. Vostede tamén fala da reparación da cuberta. Aí non está afectado, esas humedades non veñen da cuberta. Se quer na segunda intervención lle digo onde veñen. E tamén fala do que son da instalación eléctrica, que, bueno, na segunda, porque creo que teño outro turno, lle explicarei un pouco as accións que fixe. Nos Pobra. Nada, Nos Pobra vai a apoiar a concelleira que leva este tema, a concelleira de Ensino, a Amparo, porque, bueno, todo o que acaba de decir, todas as obras que se le van facendo aí nesa escola durante todos os últimos anos, e, bueno, pois é un problema puntual que, como sempre, pois hai que solucionar e neso se está traballando. Pepe? Bueno, se xa están actuando non deberían de ter problema en apoiar a moción. 40.000 euros non dudo de que se invertiran en esa unitaria, pero está claro que non son suficientes e que hai un problema de humedade que, como día a concelleira, vende anos atrás, pero que se agudizou e moito, porque chove polas paredes e pasa ao lado de aparellos electrónicos cheos de agua deste inverno, e non é unha cousa un riesgo para os usuarios, para os nenos, que este inverno choveu moitísimo e estuveron en esa aula moitas horas. A verdade é que costa entender a súa postura. Estamos falando de filtracións de aguas en unha escola infantil, de nenos que principalmente están aí a diario de 3 a 5 anos e que hai puntos nos que a auga entra en contacto directamente con enchufes e aparellos electrónicos. É un problema moi evidente, pero bueno, vostedes están recoñecendo que están actuando, pero votan en contra desta moción, e votar en contra de actuar con urxencia, ademais, porque a situación, cando chove, é urxente. A verdade é que non entendemos, e as familias fora deste pleno seguro que tampouco entenden. Moitas grazas. Sí, Vives. Nada, simplemente reiterar o voto en contra. Creo que a miña compañera explicou no de puta madre, perdón pola expresión. Nada, simplemente dicirlle que non se preocupe polas familias, xa se ocupa seguro usted de quentarlles a cabeza e mentirlles respecto do que nos decimos aquí. Non me cabe a menor duda nese aspecto, pero dígalle tamén que usted vota en contra dos investimentos cando se queren meter por remanente. Non diga só o que lle interesa, senón que diga o todo. Pero bueno, dá igual, que total usted está de salida tamén, así que é o mismo. Soy. Bueno, pois un pouco o mismo. Eu creo que as explicacións que che dou a Concelleira de Educación e que está a dar pois son as adecuadas e é o que se está facendo, entonces tampouco deberías de estar ti tan preocupada e dicindo que é urxente e os nenos e non sei que. Eu creo que tamén as explicacións que vostede lle dá pois son bastante importantes. E voume a repetir no que acaba de decir o meu compañeiro Eloi. É super curioso. É super curioso que trae este tipo de emocións con este tipo de preocupacións e cando traemos algo para invertir, voten vostedes en contra. Eso sí que é curioso. Vale. Gracias. Gracias. Bueno, sí, concelleira de Educación. A ver, eu creo que me debo de explicar bastante mal.
me debo de explicar bastante mal. E eu penso que vostedes son os que están enganando a cidadanía. Vostede leo os acordos, entendo, porque os faría vostede, digo eu. Nós non podemos votar a favor porque os acordos que hai aí para nada coinciden ca valoración técnica, co problema, ca raíz do problema que nós temos e que nós vimos, digamos que observando ao longo de todo este curso, como ben expliquei, dende o ano pasado. Dende o ano pasado. E é máis, a ver se teño tempo para explicarlle todo o que se fixo. Vostedes as fotos que foi do momento puntual que o 30 de xaneiro presentou nun escrito como ten que ser, porque vostede é a presidenta da asociación que aí, de maneira única, realiza actividades. Vale, nós xa fomos nese momento informados ca profesora. O día 30, venres 30, o luns 2, o xefe da Brigada dos Coles xa foi de maneira puntual a ver o que estaba acontecendo, que xa lle digo que é un problema que se agrandou debido ás condicións climatolóxicas deste inverno e que para nada coincide a valoración técnica co que vostedes din aquí. Vale, porque ben lle digo, non ven da cuberta, o problema ven da fachada, pola parte de atrás e pola parte de adiante ven do chan. O problema é do chan e de como estaba construído, como foi construída neses anos, o que é esa escola. Eso por unha banda. E fala da instalación eléctrica. Pois mire vostede a responsabilidade deste goberno. Este goberno, e ten mala memoria, porque no remanente foron 8.000 euros para as ocas, para a revisión das ocas, que son as revisións que se fan cada 5 anos das instalacións eléctricas dos centros, foron o ano pasado e vostede votou en contra. Pois moi ben, as ocas o 20 do 2 deste febreiro pasaron o que son as inspeccións técnicas cun proxecto de enxeñeiro e cunha revisión de personal cualificado. Cuestións que a Consellería e a Unidade Técnica cuya responsabilidade do Partido Popular, neste momento temos un colexio, competencia deles a instalación eléctrica, donde es que xa non pasa nin a oca porque non ten a instalación correcta. Compromiso que no 2024 o xefe das herencias se comprometeu comigo a realizala, donde se lle mandaron orzamentos e a día de hoxe non temos nin resposta. Eso por unha banda. E tamén descoñece bastante, perdone que lle diga, como concelleira, os procesos administrativos e como funciona a administración pública. Vale, a nós non sería moi fácil neste momento rascar a parede e pintar. Que, por certo, non se pode facer, porque hai que esperar a que seque máis. Pero hai que tapamos unha tirita. Facemos unha tirita, xa digo, nun espazo que non é educativo, porque vostede fale de como está a aula, fale de como está o patio. Bueno, pois ben lle digo, nós, como non podía ser de outra maneira, hai un técnico, o arquitecto municipal, xunto cunha empresa, xunto co xefe da Brigada dos Coles, eu mesma, dende o verán pasado, que levamos ali, e a partir de aí, o que temos que buscar é partida orzamentaria para realizar a obra. E se vai a realizar. E se vai a realizar porque este goberno é responsável, como non podía ser de outra maneira. E mire, xa está ben deste linguaxe tan fatalista, la seguridade, xa vos digo, pasou unha inspección, unha oca, firmada, e que se lle transmiteu á Consellería o 20 do 2. Todas as unitarias e todos os centros dos cales somos nós temos competencia de mantemento, como Fernández Varela, cousa que outro centro importantísimo deste Concello non a pudo pasar porque a Consellería de Educación non fai nada. E, por suposto, claro que estamos en ello, pero non podemos votar a favor destes acordos porque non son certos. Como vamos revisar os canelóns? Tenemos que poñer o canelón nese espazo. Como vamos revisar a instalación eléctrica se xa se revisou e se pasou a oca? E de maneira inmediata nós podemos poñernos a pintar, pero non se va a solucionar o problema. E é máis, esa foto que ten vostede aí do enchufe, onde hai unha bañerita que gotea, pois non ven da parede. O informe técnico di que ven da condensación. Que ven de condensación. A ver se se preocupa o mismo o goberno de Ribeira, porque nos comentaron onte que hai un colexio onde cae o falso teito e están con 7 cubos dando clase aos nenos, Entón non fagamos demagoxia, non seamos incoherentes e, por suposto, nós non podemos votar a favor. Se non me expliquei ben, despois cando salamos, se quere, lle comento máis polo miúdo estas cuestións. Moitas grazas. Nos Pobra. Non intervimos.
pois remata a señora concelleira do PP. Bueno, eu estou cansa das faltas de respeto do concelleiro de VIP ao noso equipo, ao noso partido. Todos os plenos fai unha falta de respeto a algún dos nosos compañeiros. Hoxe tocoume a min. É un auténtico maleducado e eu que espero de usted como alcalde e presidente é que o chame a orde cada vez que o fai. Porque é un auténtico maleducado. Vale, e agora, ceñíndome á moción, eu pensei que non chegaran as fotos, porque como non se contestou, nunca se contesta aos escritos, pois pensei que non chegaran as fotos. Pero bueno, esas fotos foron dese día, pero é que esa situación se repiteu durante o inverno todos os días de chuvia. E outra cousa, nós non votamos en contra dos presupostos. O que non facemos é firmar un papel en blanco. Si vostedes traen aquí ao pleno e redatan as intervencións, estou segura de que nós íbamos a votar a favor das intervencións. Pero bueno, aquí traen un total e entonces, pois eso. Pero a señora concelleira do PSOE falou do... Sí, claro. E rascar e pintar, pois é o que se estuvo facendo nos últimos anos, porque eso foi o que se fixo as últimas veces, e ese é un problema de antes. A solución non é rascar e pintar, evidentemente, son conocedora deso. Ao mellor hai un problema de capilaridade que hai que tratar e hai outro tipo de problema. A cuberta, pois non o sei, eu non son técnico e non o sei, pero que hai un problema de humedade en ese espacio, pois sí que o hai. E aí estamos de acordo. E a verdade é que votar en contra desta moción é votar en contra de solucións que vostedes mesmos recoñecen tamén como necesarias. O mellor non son exactamente as que nos describimos nos puntos, pero que esa aula non está en condicións de salubridade nin de seguridade, pois eso é así. En este momento ese diálogo ahora non se produce. Non sei se rematou. Bueno, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Pois queda rechazada a moción por 7 votos en contra e 6 a favor. Bueno, pasamos a parte 2, control de órganos de goberno. Ten un único punto, que é rogos e preguntas. Bueno, o PP fai unha pregunta en relación ás obras que se están acometendo do Paseo dos Areos. Bueno, en concreto son 3. Un é cal é o custe estimado da obra. Bueno, ali está posto, ademais, que encargamos precisamente un panel ben grande para poñer o custe, ese custe estimado, e ademais pois anunciar que esas obras están financiadas polo Concello da Pobra do Caramiñal ante pois a pasividade das outras administracións. Ese custe, bueno, como dixen, son 88.666 euros, inda que probablemente poda ser algo menor, xa que a medición final da obra pois parece que lle quita uns poucos metros a eses, creo que eran sobre 80 e tantos metros, que en principio se pensaba que estaba afectado o paseo. A pregunta 2 é cales foron as xestións realizadas cas demais administracións. Pois se lle deu traslado tanto a costas da Xunta de Galicia como a costas do Estado, e tamén en deferencia pois se lle informou á Deputación, porque a estrada que pasa por ali é competencia da Deputación. Está claro que a Deputación non ten ningunha responsabilidade aí, pero o que non está tan claro é que a Costas de Galicia da Xunta non o teña.
Digo porque a terceira pregunta está en relación con isto, porque preguntan por que Demarcación de Costas non leva a cabo a obra tal e como é a súa competencia. Bueno, pois o que está moi claro para o PP non o está tanto para as diferentes as administracións presuntamente implicadas ou responsables neste caso, non? O tema da demarcación de costas, tanto da Xunta, bueno, do Estado en este caso, costas da Xunta de Galicia, foron, como se dicía antes, informadas, e se lle pideu pois unha intervención. Nos fixemos en urbanismo, o arquitecto lle dedicou moitas horas precisamente a este tema, porque é un tema non xa complicado a hora das responsabilidades, sino sobre todo moi grave, non? Nos considerábamos que era que o estado do muro era moi perigoso. En concreto vou a ler as conclusións para que, polo menos, para que se poda dar os informes que preparou son moi amplios, pero sí penso que ler unhas cantas liñas, sobre todo das conclusións finais, pareceme que é importante para que todos esteamos informados sobre cal era a situación real deste paseo. O estado do muro e as previsións climatolóxicas prevén un colapso inminente do muro, véndose afectada gravemente tanto a estrutura do paseo como a estrada da Deputación. Ante a pasividade das restantes administracións afectadas, compre actuar de emerxencia para evitar o colapso da infraestrutura, o cal suporá un coste de reparación moito maior, así como uns prazos de recuperación de paseo e estradas superiores a un ano, facilmente evitables con unha actuación de emerxencia. Pois foi precisamente esta é sobre todo o perigo que podía supoñer para os nosos veciños e veciñas pasear por aí, porque evidentemente, a pesar de que estaba balizado, prohibido o paso, non? As cintas que colocaba a policía eran rotas, sacadas pois por algunha da xente que pasaba por ali, que non era responsable do que, ou non era consciente, máis ben, do perigo que podía supoñer e de que ese paseo estaba prácticamente no aire. Ante esta situación decidimos actuar por emerxencia, a pesar de que evidentemente somos a administración máis pobre neste caso, pero as demais administracións, aí está, non actuaron. Estou seguro que o PP, no noso caso, pois faría exactamente o mismo, porque estou seguro que tamén lle preocupa máis a integridade física dos nosos veciños que os cartos que podemos gastar aí, que ademais, é unha cifra evidentemente moi alta para nós, pero creemos que neste caso era necesario, e ante a posibilidade de que isto se prolongara e que acabara ademais nun desastre, pois preferimos actuar. Pois eu creo que con isto están contestadas as preguntas. Si vos parece ben, pois damos por rematada. Sí. Sí, o módulo ten algúns problemas que se lle requireu á empresa que finalizou as obras, porque evidentemente hai cousas que non están
funcionando ben, que se fixeron mal, ademais. Entonces lle requerimos que procedera a arranxar eso, pero como está entregada a obra, sí que pois para cousas determinadas sí que se está en uso. Sí, hai xente que está facendo ali xa algunha cousa, xa teñen. Non, hai cousas que non están ben e que se lle requereu a empresa para que as arranxe. Algunha cousa de filtracións, de outras cousas determinadas. Sí, bueno, en eso estamos, a ver si, pero bueno, queremos cambiar mirar as posibilidades que hai para cambiar o césped. Non é fácil, porque son moitos cartos, pero bueno, a ver, e despois hai algunhas cousas menores que tamén se están en eso e se están arranxando, cousas pequenas. Bueno, pois, mira, antes de rematar, sí que vos pido que esperedes un minuto. Bueno, damos por finalizado o pleno, sendo as, non sei nin que hora é, as 13:17. Vale, moitas grazas.